Asociacións do Departamento de Corda e imos comenzar este concerto coa colectiva de grado elemental da profe Elena, que como vedes conta coas máis pequenas, violinistas e violoncesistas, e a tocar tres pezas. En primeiro lugar, unha popular, Donde están as llaves. En segundo lugar, un elefante. E por último, Danzas. Agardamos que os guste. Jingle Bells.
explorador humano que fixo unha viaxe polas antigua Rumanía e Hungría para recoller motivos populares. Agora ides escoitar en primeiro lugar a danza dos paus e en segundo lugar o graúl, que sería como a danza do cinto. cancioninha que todos coñecedes, Noite de Paz. Bueno, supoño que falo en nome de Juanjo e meu, cando digo que é un orgullo ter tanto alumnado de corda afectada neste curso, neste conservatorio. Penso que retomar a orquestra de cordas que tiñemos xa uns anos, retomar as colectivas, que eso foi que me digo a min, pois veña, retomo tamén as colectivas, juntamos a todos, podemos facer cousas bonitas, pequeniñas, pero en contornas maravillosas, que animan aos rapaces, me imagino que as familias tamén, e a nós como
profesores estamos moi orgullosos destes resultados. Esperamos vernos pronto, xa sabedes que facer sonar os instrumentos de corda é moi complicado, facer sonar os instrumentos de corda xuntos é moito máis complicado, entón verémonos seguramente este curso outra vez, pero tedes que darnos tempo para preparar cousas, vale? Sabemos que sodes fans, pero necesitamos tempo, porque hoxe tocaron moi ben e non podemos defraudarnos na próxima. Despedímonos xa, desexamos felices festas a todos, moita saúde, moita sorte, que disfrutedes, vémonos o ano que ven, os que non teñades clase, a semana que ven ou mañá os que teñades clase. Gracias. Thank you.